ti, cando te vinculas nun vínculo sexoafectivo cun home, sendo feminista, e te vinculas en liberdade, ti presupóslle a él que é responsable, ti confías, presupós a lealdade, presupóslle toda esa madurez e toda esa capacidade de vincularse como a un adulto libre. E aí pasan cousas moi desagradables. E teñen que ver con que el realmente non é quen de soportar a túa liberdade. E que é iso? É exactamente iso. E el non é libre tampouco, un home non é libre cando sigue un guión patriarcal, porque depende de ti. Aí hai unha dependencia afectiva tamén, na que el depende de que ti tamén sigas o guión. E ese guión pasa porque ti emocionalmente sexas todo iso que din non querer. E no acto de loitar contra o que din non querer, é onde eles se sinten con máis poder que a ti e con control da relación e co control sobre ti.